A pesquería da sardiña rematará nas próximas semanas. Os cerqueiros afirman que o pouco cupo que lles quedou neste semestre estase esgotando. A campaña da sardiña vai chegando ao seu remate. Os cerqueiros que traballan na 9ª e a 8ª C afirman que malia haber peixe en abundancia apenas queda cupo para unha semana. Os barcos do cerco dispoñen de 3 toneladas semanais por embarcación. Falamos co patrón dunha embarcación con base no porto de Portosín. Polo que sabemos da outra vez que nos cerrou, pois agora quedará pouquiño de todo, porque hai a mitad de toneladas, e o peixe estáse pescando todos os días igual, peixe hai, entonces penso que nunha semana quedará. A situación comprícase novamente para o cerco, tras ver como parte do verán tiveron a pesquería da sardiña pechada. Agora volverán botar o peche, con peixe nun bon momento de calidade e prezo. Repercute mal, porque os barcos ahora diversificábanse, uns iban a sardiña, outros iban a xurelo e outras especies, entonces o precio dos peixes variaban e non se afundía. Ahora, ao cerrar a sardiña, vamos ir todos ao mismo, entonces vai haber moito o mismo produto no mercado e logo eso vai a repercutir mal, que vai baixar o precio. O precio estaba ben, o precio, pois vamos a ver, estaba 33 euros a caixa, 15 kilos, pois a 2 euros e algo o kilo, bastante ben. Sí. E a calidade? A calidade do peixe é ótima. É que agora é o momento de collela e poder comela. É cando ten máis omega 3, agora é o momento de collelo. Con estas perspectivas vai ser difícil para un armador manter a flota o barco e a tripulación, que no caso do Titán é de 12 homes e 4 redeiras. Este ano, por primeira vez, se tiveron que amarrar durante 15 días. Esto mal. Tuvemos suerte de que apareceu a anchoa, entonces paliamos un pouquiño o asunto pois collendo esa especie, pero se non houbera anchoa a flota iba a pasar bastante mal. Gracias a eso que tuvemos suerte de que apareceu ese peixe. Hai momentos en que un quizáis pensa que vai a ter que mandar a tripulación ao paro? Sí, de feito, nós este verán paramos 15 días, que eso nunca se había visto. Foi as primeiras vacacións no verán que tuvemos, forzosas, pero paramos 15 días. Eso na facturación do ano, pois pode repercutir en cada mariñeiro sobre uns 1000 e pico de euros a cada mariñeiro. Agora os cerqueiros acudirán á captura de outras especies ou á 8ª B, onde queda aínda cupo de sardiña. Segundo apuntan, esta situación non é favorable, xa que se satura a zona e tamén se levan as ganancias aos portos do norte en detrimento dos do sur.